Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Bueno, ca voz garimosa de don Manuel Mailán damos por comenzo esta audición de hoxe de Sempre en Galicia o domingo 23 de febreiro. Se quere comunicarse con nós, xa sabe o WhatsApp 092 001 232. O tempo en Montevideo 24 grados hasta ahora, chegaremos a 32. Que pasa en Galicia? Bueno, hai 14 grados de temperatura hoxe en Santiago a esta hora da mañán. Amigos, un día como hoxe, 23 de febreiro de 1837, nacía en Santiago, no Hospital Real de Santiago de Compostela, Rosalía de Castro, a quen hoxe adicaremos boa parte do noso programa. Empezamos. Aquela mañán dormía Padrón entre brétemas de verdes piñeirales, na mentras os ceus galegos regalaban unha chuiva fina e de vez en cando, como entre vaguas, sorría o sol da mañán. Íbamos un grupo de amigos camiño da casa de Rosalía, a muller máis querida e reverenciada de Galicia. Levábamos por diante e por trás un orballo fino que molla e ao mesmo tempo acariña. É tan fina esa choiva que apenas se sinte, pero que oscurece os camiños, os rueiros, os montes e os vales, esmaltando de follas dos carballos que van caendo rendidas abatidas polo vento. Na mentras o ouro do sol glorificaba os ceus, como intentando envolver a Padrón en un rosario de cíclopes. E ali estaba a casa da matanza, como unha esmeralda abrindo unha luz rosada na espesa néboa que envolvía a Galicia. Padrón, Pauliña verde, fada blanca ao pé dun río. E sobre a lousa do cementerio de Adina en Ira Flavia, os pasos resístense a dañar a memoria de tantos mortos. Que misterio tan grande o da morte, Rosalía. A donde foi a parar aquel mariñeiro sin barco? A donde foi o labrador sin bois? E os xornaleiros sin fouces camiños de Castela? E as mulleres vírgenes que noutro tempo roubaba o mouro de Castila e despois levaba un negreiro vapor. Esas mulleres que desafiaron os soles e encheron de lúas de vaguas camiño de América. E aquí deixaron os seus partos para que os seus fillos seguiran vixiando o teu doce nome en cada corruncho de América. 12 galeguiños aires, quitadoiriños de penas, levaime nas vosas alas como unha folliña seca. E ali estaba a tua hortiña, donde aínda respiro o teu aroma. E de pronto atopamos a tua albacea Maruxa Villanueva para darnos un abrazo galego-americano. Foi ela quen cuidou do teu predio e de toda a súa obra chorou cos teus versos. Foinos mostrando coa súa voz plácida e serea o lugar donde tiñas o teu repouso de égloga. Xusto en riba donde as túas dalias
van abríndose cada noite, como abrigando o teu banco preferido, donde ti señabas unha Galicia nova. Que en casa ten deseu, ten media vida, unhas telliñas para se cubrir, e 4 paus que arden na lareira. Da casa ninguén nos bota, pero a miseria, sí. Alí á dereita está o teu noble cama, maternal, respetuosa. Nadie se atreve nin siquera a tocar o seu cabezal. Pero Rosalía, a cama está baleira. É como un verso sin dono. Tamén está a lareira ensortillada de potas e sarténs. É unha fermosa ventana donde se ven os árbores nerviosos, tumbados sobre o alado da horta, para deixarnos ver sobre a falda do monte o fermoso convento dos monxos dominicos, coa súa campás, que semellan chorar cando tocan. Xa de volta, Santiago recíbenos en silencio, mentres alá arriba en Bonaval a brisa da tardiña arrastra, apagado, místico e poético, o doce sonar de unha gaita, tal vez querendo velar o doce sono eterno da muller máis preclara da nosa terra. Escribíache unha carta e dentro unha cinta verde. Non quero cinta nin carta, quero que veñas a verme. Non quero cinta nin carta, quero que veñas a verme. María bonita, color da sireixa, casome contigo, se tu nai me deixa, se tu nai me deixa, se tu nai me deixa. María bonita, color da sireixa. Coloradiña da cara, delgadiña da cintura, mándache moitas memorias o capitán da falúa. Mándache moitas memorias o capitán da falúa. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, ven que ti tamén, ven que ti tamén, ven que ti tamén. Se queres que vaya a vía do tren. Maruxiñada te vento, maruxiñada te vento, que os señoritos da vila cos ollos te están comendo. Maruxiñada te vento, maruxiñada te vento. María bonita, cola la sireixa, casome contigo, se tu nai me deixa, se tu nai me deixa, se tu nai me deixa. María bonita, cola la sireixa. Aquí neste sitio, aquí neste sitio canto, aquí teño os meus amores que lles quero tanto, tanto. Aquí neste sitio, aquí neste sitio canto. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, ven que ti tamén, ven que ti tamén, ven que ti tamén. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, corre da sireixa, casome contigo, se tu nai me deixa, se tu nai me deixa, se tu nai me deixa. María bonita.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, Ricardo Carballo Calero no seu libro Sete poetas escribe isto tan bonito. Aquel tenro de beleza durmiu esquecido nos vellos pergameos e llorando incluso polos eruditos cando se ergueron a cantar un novamente das primeiras labercas románticas. Que máis ten que Rosalía e Galicia sexan celtas ou non? Galicia sexa celta ou non espertou a atmósfera romántica, porque a respiraron todos os poetas, Espronceda, Beckers, Zorrilla, pero ningún deles chegou ao fondo do lirismo e á súa denuncia social como Rosalía de Castro. Ela quixo erguer a súa terra cantándoa, e así naceu Cantares Galegos. Nin Diego Cernadas de Castro, nin ninguén influiu en Rosalía. Ela inspirouse no pobo para denunciar o que quería. Lírica, obxectiva, che de gracia e de optimismo. Podemos dicir, di Ricardo Carballo Calero, que si Francisco Añón pisou o freno, Rosalía pisou o acelerador. Está con nós Xosé María Monterroso de Besa unha vez máis para falar un pouquiño desta muller tan encantadora, esta muller que foi sacralizada como símbolo do pobo galego. Que tal, Xosé? Realmente encantado de estar como sempre, poder falar de algo diferente dentro do que cabe. Claro. Realmente era engallolante, Rosalía era e o é. Esas personalidades eternas, ¿no? Como Castelao no século XX ela foi no da Fanove, ¿no? Lamentablemente morta cedo, ¿no? 48 anos. Claro, pero mira, deu moitísimo de cine eses poucos anos, deses contados anos, ¿no? O ano pasado houve un intenso debate sobre a data do seu nacemento. Sí, ¿no? por fin finalmente se estableceu. Eu teño unha anécdota aí. Eu era un dos defensores do 23 de febreiro por dúas razóns primordiais que xa lle tiña contado a Ana hai varios anos. Unha é que, así como Cantares Gallegos está dedicada a Fernán Caballero no día do aniversario do cumpleanos de Manuel Murguía, claro, 30 anos o 17 de maio, cumplía 30 anos. da mesma maneira, o segundo poemario, Follas Novas, está dedicado aos señores da xunta directiva e máis individuos que compoñen a Sociedade de Beneficencia dos Naturales de Galicia na Habana. Esta é a que está en disputa co Centro Gallego de aquí de que se foi antes ela ou foi antes el. O sea que levaba un ano de vixencia esta sociedade. E ela dedícalle o libro o 23 de febreiro do 80, que era o cumpleanos dela. Mas claro, imposible. Pero logo Murguía fixe un dicionario inacabado de autores gallegos, así en castellano, e pon a Rosalía, creo que quedou precisamente na letra C ou na D. E aí pon, nació en Santiago de Compostela el 23 de febrero de... O sea que si o dio o home, claro. O marido. Bueno, e logo houve aquela movida, en A Coruña houve unha exposición no Recheo, e por ali andaba Pepe Barro, o grande diseñador actual, o sea, estudoso do diseño, é un home moi sabido nestes temas, ele é de Pontedeume. E entón lle comento o tema e dime, pero se hai unha placa na casa de Rosalía, unha das primeiras placas que puxeron, non me lembro quen, que pon nacía o 23 de febrero, o sea que creo que era do ano 47 a placa. Mira como se esquece a historia e se refai, se reescribe e logo hai que volver ás orixes, ¿no? Claro. Así que aí morreu o conto, xa non foi máis polémica, xa se estableceu. Pasa que ten esa connotación fea do 23F español. Bueno. Pero bueno, que se vai facer? Tamén el 18 de julio de acá era el 18 de julio allá.
Por outras razones. Bueno, si cantares é iso, cantares galegos é iso, cantares. Pero, sin embargo, en las orillas del Sar hai tragedia, hai outra cousa. Sí, tamén. E, ademais, ela, din que aí innovou moitísimo a poesía castellana. Pero ela xa innovou en Follas Novas a poesía galega con esas métricas modernas para o tempo, entendes? Por exemplo, no eloxio de Sir John Moore, ela fai uns endecasílabos sin rima, el verso libre. Imagínate verso libre en 1884, ¿no? 80, perdón. Sí, entón, mires por onde a mires, e eu non son especialista ni nada que se lle pareza, no. daste conta de que aquela muller, ademais, da xeración, sí, de Bécquer, pero onde vai a profundidade de Rosalía coas as cantigas de Bécquer de amor, pero unha cousa leve, suave. Isto parece máis muller Bécquer na súa poesía que ela home na súa. Adoraba a súa nai, non? Ah, claro. Sí, Rosalía adoraba. Bueno, todos adoramos a Rosalía. Bueno, todos adoramos. No, pero ela tiña esa relación especial de ser filla única con unha mai única. Porque había que ser filla de solteiro naquelas datas. Sí. E ademais unha fidalga acochándose da sociedade. Claro. Así que sorte que reclamou despois viveu con ela, creo que desde os 10 anos ou tal vez antes. Sí, foi para outoño, sí. Levaron antes. Levaron para casa dos bioxos, dos tíos paternos. Das tías paternas en como lle chaman bueno, non me sabe agora, Ortoño, no Castro de Ortoño, sí. Que é un dos apelidos que levou Ortoño, por certo. Sí. Por miña avoa da Maía, miña avoa de Ames, era Tarrío Ortoño. Entón o meu cuarto apelido o terceiro é Ortoño. Claro que sí. Fálase moito, escribiuse moito sobre a amistad, poñamos entre comillas, con Aurelio Aguirre Galarraga, sí. Entre comillas. Sí, non se sabe, era mozo. Bueno, hai que ter en conta que ela casou moi temprano, 21 anos e 25 el. Pero el non casou nunca. No, quero dicir, quero dicir tiña 25, claro. Cando se casou con Rosalía. Discúlpame, non. Entón, eran moi mozos, é dicir, coñecéronse naquel liceo compostelano. Sí. E entón ela tiña 17 anos. E alternaba con homes, con aqueles homes. Sí. Outra cousa extraordinaria. Unha rapaza aí que aquí dirían non le daban bola, claro. Pero él estaba ali, xa, con Pondal, con toda esta xente. Sí. Bueno, incluso o poema de A Negra Sombra ten un toque con Aurelio Aguirre. A eso iba. Sí. Negra Sombra dá a impresión que foi escrita por ela hacia alguén. E claro, din que tamén que ao pai, que non sabemos se chegou a tener contacto co pai, pero eu decía tamén do punto de vista literario, ten unha temática semellante, está como inspirada en Aguirre ela. En galego, ele escribía en español, en castellano. Claro, sí. Xa sabes que morreu na Coruña, na praia de Santo Amaro, que non se sabe aínda se foi suicidio ou foi afogado. Sí, caiu ou se tirou, verdad? Se caiu ou se tirou. Porque realmente hai dúas mortes que impactan na sociedade, non? Un é o suicidio voluntario e outra é, morrer instantaneamente. Claro. Pero hai unha cousa na personalidade de Rosalía que é o cariño que sinte polas xentes amigas, non? Por exemplo, con Aurelio Aguirre. Bueno, era unha amistad moi fonda. Sí. E logo tivo, curiosamente, dúas relacións que non se adoita lembrar con Pondal, por exemplo, a irmá de Pondal, Eduarda, claro. E logo, porque eran coetáneos. Cousa que non pasou con Curros, que era moito máis novo. Claro. Non se trataron, Curros se foi para Cuba, é dicir, non coincidiron, non? Así todo, Curro xa foi dos primeiros que ergueu no Olimpo, non? Claro. E logo ten a outra relación con Camilo José Cela. Claro, por antes de nacer Camilo José Cela. Este poema que eu adoro, que non é dos grandes poemas dele, tal vez, pero ten párrafos de primeira liña, non? A ver, recítalo. A Sir John Moore. Recítanolo. No, ela é moi longo, non? Eu escollería unha estrofa. Pero na tomba do general inglés Sir John Moore, morto na batalla del Viña, Coruña, o 16 de xaneiro de 1809. Os franceses en Galiza votaron apenas 6 meses, mentras que en España estuvieron 7 anos. Lémbrame o que pasou aquí 2 anos antes que as invasións inglesas, que tamén votaron 6 meses os ingleses. Sí. É unha cosa parecida.
Entón, John Moore foi ferido nesa batalla que mundialmente coñecida como Batalla da Coruña, pero que ali nos chamamos del Viña porque foi a zona da Coruña, a parroquia onde se desenvolveu. E sabedes que está considerada victoria por os dos bandos. Quedou empatado. Está no Arco do Triunfo de París e está na columna de de Londres, de donde está Nelson. Está Corunna Battle en Londres. Y la Corogne en París. Bueno, aquí, porque decía eu a relación con Camilo José Cela antes de nacer? Porque está dedicado ao poema. Moore era escocés, do exército británico, pero era escocés. A miña amiga María Bertorini, nativa do país de Gales. Ti dis Bertorini, italiano, que ten que ver con Gales? Bueno, podía ser un italiano que andaba por ali. Esta era bisaboa de Camilo José Cela. E por que María Bertorini? Porque ela era María Jones, casada con Bertorini, de Bertorini. A súa filla Bertorini casou con un tal Trollope e Camilo José Cela era José Cela Trollope, tamén outro inglés. El fala moito, nos libros fala moito da familia, verdad? Sí, porque maneira de voz fala moito. Claro, e ir a Flavia, donde tenga a fundación, todo, está moi relacionada esa familia, ¿no? Monterroso, foi unha figura emblemática do rexurdimento, Rosalía, verdad? Sí, claro. Gracias. Sí, ela quedou en puxo. Quedou en puxo con un nivel que non acadaron os anteriores, nin Añón, nin Pintos, por suposto, non? Eu digo este versiño, o verso final que a mí me emociona porque está dedicado a miña cidade e poucas cosas se poden decir tan boas dunha cidade como este. A ver. Cando ela pensa que el morreu lonxe da súa patria, todas esas historias, di cando do mar e dille aos ingleses: cando do mar atravesés as ondas e o vosso irmán a visitar vallades, poñen a tomba o cariñoso oído e escoitás e si sentís rebulgar as cinzas e si escoitás indefinibles voces e se entendés o que esas voces digan, a alma vosa sentirá consolo. El vos dirá que alrededor do mundo tumba millor que aquí atopou no achara senón dos seus ante amoroso abrigo. A Coruña era a mellor tomba para él, daste conta. E curiosamente a tomba de John Moore é un cenotafio, non están os restos dele aí. Ten aquela urna de pedra, pero non están os restos dele, é un cenotafio. E os restos dele enterraron no que sería o exterior do Xardín de San Carlos, as apuradas, e logo foronse perdendo, desapareceron. Bueno, e logo tiveron a boa idea de facer un xardín daquilo que fora un polvorín, non? Entón un xardín pechado que estes últimos anos lamentablemente é un dos atractivos turísticos da cidade e está pechado porque hai unha praga das árbores, daquelas antiguísimas árbores. Claro. Incluso tiveron que talar algún, é unha pena, non sei en que parar o conto. Eu quería falar, falando de Rosalía, de tres vellos que tiveron moita relación con ele, están moi esquecidos. O primeiro que incluso Xosé Mosquera, o vello dos contos, que foi o promotor da recuperación da Casa da Matanza. O primeiro actor galego. Claro, tamén. Bueno, ese é un dato que me aporta así. Sí. El morreu hai anos, claro. Sí, claro. Xosé Mosquera. Estando eu falando na Coruña, dando unha charla sobre Uruguai e Galicia, que raro, non? Pois me aparece unha señora, cando termino ali, cando remato, e dime: yo soy hija, primero empezó a hablar en castellán, luego meteuse no galego. Como eu lle contestaba en galego, yo soy hija de Obello dos Contos. Ah, digo, moito gusto, Loliña, viúva de un médico. Dime, soy muy amiga de Berta Canaval. Mira. Nos podemos facer unha foto xuntos e eu llamando a Berta. Dixo, sí, claro, como non. Bueno, un día despois disso invitoume a súa casa, que está en pleno centro, ten un nivel de vida moi bo. Ten ali un cadro enorme de Villafines, que foi tan famoso en Santiago, ese pintor que no Patronato hai un del tamén. Aquel cadro escuro dunha igrexa, sí. Ese de Villafines. Resulta que, bueno, que me invitou a casa, eu estaba do máis cortado porque non tiña, digamos, confianza con ela, non?
E logo a outra que quería mencionar era Camilo Grasar. Camilo Grasar chamaban o fillo de Rosalía, porque era unha paixón que tiña. Era un barbeiro que estaba no Paseo do Espolón, frente ao monumento que lle ergueu Montevideo, os galegos de Montevideo a Rosalía. E él con Rosalía era unha loucura. Eu teño algunha tarxeta del. Bueno, é unha persoa que está un pouco esquecida, ¿no? E o terceiro que me lembro é o que ti mencionaches, Maruxa Villanueva. Maruxa Villanueva foi un achádego, non? Para tela ali de guardesa da casa. Maravillosa muller. Sí. E eu tive bastante contacto con ela na época do busto de Castelao. Sí, despois tamén ela me iba a facer consultas de facenda, é dicir, teño cartas dela, isto de Maruxa Villanueva. Son tres personaxes que xa, claro, morreron hai anos, están un pouco esquecidos. Claro. A mí me pareceu outra delos. En cuanto ao vello que falabas antes do vello dos contos, foi o primeiro que falou na radio cando a radio chegou a Galicia. Nos anos 30, primeiros 30. 20 e pico, 30. 30, a radio que estaba na Coruña. Sí, Radio Coruña. Radio Coruña, creo que se chama. Sí, actualmente da cadea SER. Monterroso, falase moito de que Galicia é unha sociedade patriarcal. Pero, sin embargo, na cultura imperan moitas mulleres. É matriarcal tamén, sí. Concepción Arenal, Emilia Pardo Bazán, Maruja Mayo... En fin. Que ten que ver esa predominancia das mulleres, digamos, cultas? Claro, sí. O destino das mulleres viúvas dos vivos, non? Claro, sí. Ven todo un pouco por aí, a muller forte, non? A muller forte que se ten que sobrepor as circunstancias dramáticas e cría os fillos sin pai e todas esas historias. Sí, esas mulleres igual non son tan casualidade, igual en cada unha no seu nivel, porque a Pardo Bazán xa sabemos que era condesa polo pai, que tampouco era un título antigo, pero bueno. Despois Concepción Arenal tamén era fidalga pola parte da nai, porque sempre se fala de Arenal, pero ela era tenreiro. Isto era pola parte de Pontedeume, dos tenreiros de Pontedeume, era unha fidalga, Concepción Arenal. O pai era cántabro, non? Claro. E logo está a propia Juana de Vega. Juana de Vega, sí, claro. Non foi literata, escribiu as memorias de Espozimina, pero, digamos, aínda subsiste Juana coa Fundación Juana de Vega que hai, que se dedica, por exemplo, ten becas para paisaxismo, becas para desenvolvemento de determinadas plantas alimenticias. Está nas aforas da Coruña, onde ela tiña casona de veraneo en San Pedro de Nós. E ali na Rúa Real está a casa onde ela moraba, que foi ese centro eu diría casi de republicanismo, era de liberalismo en aquela época, donde se reunían con toda aquela xente importante, claro, e estiveron exiliados en Londres, porque xa o pai dela era un dos burgueses liberais, Juan Antonio de la Vega, que viña de Mondoñedo e que era da Veiga, claro. Igual que Pascual Veiga, que era de Mondoñedo, e sempre teño esperanza de lograr que fosen parentes, sería fantástico. Pascual Veiga con Juana de la Vega, ¿no? Juana María de la Vega. Dicíache isto porque, por exemplo, nos Pazos de Ulloa, na famosa novela, describe perfectamente como é a aldea galega, ¿no? Bueno, claro. Dis Pardo Bazán. Sí, Pardo Bazán. Sí. No, él estaba moi interiorizada. Era unha muller que estaba cos pés na terra. E logo estaba en Madrid, ali na corte e tal, pero ela era unha muller que estaba todos os anos en Meirás. Logo, polo marido, tiña esas posesións en Ourense, os Pazos eses, é dicir, que estaba moi imbricada con Galicia. Tiña esa visión que a mí me parece absurdo, tamén esa liorta que houbo hai 2 anos de enfrentar a Rosalía con non hai que enfrentar nada. E ademais é preciosa aquela anécdota que hai de cando a filla de Rosalía, Doña Gala, foi visitar a filla de Pardo Bazán, a Dona Branca, donde está agora a Academia Galega, que era a casa de Pardo Bazán, na Rúa Tabernas. Que xa podía ter outro nome un pouco menos pecaminoso. Doña Gala foi a máis tardou hasta 64 viveu. Sí. E o ano que cheguei eu a Galicia, por certo. Unha muller flaca, alta. Sí. E ele foi bastante visitada por inmigrantes e por xente dali tamén. Foi, claro, era a última testemunha. E Juan Naya quedou con moitas cousas, pero despois divulgou unas, que foi o objetivo Juan Naya. E entón, cando foi visitar a Dona Gala, a Dona Branca,
recibí unha dona branca na cabezal da escalinata, ali arriba. E entón, doña Gala, doña Carmen, doña Branca, lle recitou a estrofa que fixera Rosalía para a nai dela. Ah, Entón, que foi un momento curioso. de dúas bellas, un momento debe ser emocionante, non? A máis grande entre as grandes. Sí, sí, sí. É Rosalía se rinde ante Pardo Bazán, non? Recoñecendo o valor que outra muller tamén. Bueno, Claro, sí, é a claro. coruñesa máis importante incluso sobre os homes, non? Pardo Bazán, eu son un fanático, a pesar de que non escribiu galego, pero bueno, non somos quen para xulgar tampouco, non? Bueno, eu gustaría, non sei se teño tempo, Sí, sí, como non. de ler este texto de Julio J. Casal, Bueno. que lle dedicou a Rosalía, mago que está en castelán, claro. Pero leo, claro, castelán, non? Vamos a lelo como escribiu. Rosalía de Castro, canción y paisaje, dice. No sabemos a data. Esto el leuno na Universidade da República. Alá polos anos 40 debe ser. La geografía lírica del siglo XIX quedará en nuestra devoción con el resplandor de tres nombres: Jacinto Verdaguer, Gustavo Adolfo Bécquer y Rosalía de Castro. Mar Mediterráneo, aguas desnudas y casta de Sevilla, olor de pinos y rías gallegas. Decir canción y Rosalía de Castro es lo mismo. En la voz de la creadora de Follas Novas alienta el estremecimiento de la música popular. No podemos olvidarnos de la canción gallega. Se nos viene desde saudosas distancias ganándonos el corazón. Solo de un pueblo y de tal mujer puede brotar tal canción. Meu corazón é unha rosa de 100 follas, cada folla é unha pena que vive apegada a outra. Muchos cantares que son de todos, cuyo creador se ignora, fueron arquitecturados por ella misma. ¿No es la misma Galicia sufrida y recogiendo la imagen de su raza la que sueña? Todos me saben a auga que eu bebo, pero non saben a sede que eu teño. Recuerdo que íbamos dentro del paisaje, en la crepuscular y roja llama de un otoño inédito, ardía la última hoja del árbol de la tarde. Volteaban los molinos el mejor oro de la luz. En Oleiros, trepando por el valle de Miraflores, asomaba una canción. Nunca he podido olvidarla. Toda ella se había nutrido con la sangre del corazón de su tierra. Tierra que cuanto más sufre, más canta. Y si el dolor crece, más claro y alto es su acento. Comprendí el destino de Galicia. Carriño que cando cantas e cando levas máis peso. Moita carga levar debe meu corazón cantareiro. Tres grandes poetas, Bécquer, Machado y Rosalía, han echado a volar el anhelo de recuperar el dolor o el amor, cuya ausencia no les dejaba sentir el corazón. Allá en el sueño deben haberse encontrado los tres gritos quemantes, el que partió de la andaluza rama entristecida, el que avivó al ascender su vuelo la tarde gris del chopo castellano y el que desde el pino gallego se alzó en la luz, ya en carne dolorosa, sacudida por el drama más íntimo de la desesperanza. Rosalía, que vive inclinada sobre la orilla de las pequeñas cosas natales, hace de su vida y de su obra sendas para irse, con una lejos de sus campanas íntimas, con la otra hacia los mares de lo universal. La influencia del paisaje gallego da a su drama cierto matiz de dulzura, envolviéndolo en una milagrosa lágrima de niebla, orvallo silencioso que no la abandonó nunca, porque aun cuando estaba entre los suyos, como todo gran poeta, era estranxeira na súa patria. Qué bonito. En toda la obra de Rosalía se ve Galicia. Se diría que Galicia ya no existe sino en la llama de su poeta. Hablar de Rosalía, ir por el hilo de agua de su poesía, es acercarse al río de los hombres que un día han de ser libres, es acercarse al pueblo. Él está falando na época do franquismo. De la vaguedad y el misterio de Galicia nació Rosalía de Castro. Nada más natural que ella se integrara en su cuna de nieblas a la morada que le dio nacimiento.
Siempre que mis ojos recogieron el misterio del pulso, del aire íntimo y velado de los campos gallegos, yo he sentido inclinarse sobre mis sienes viajeras, como aliento de trigo y fuerte aroma de mar, el rostro verdadero y conmovido de Rosalía. Esto es lo que dice el gran poeta uruguayo, da grande poeta. Non por algo, non en balde Uruguai debe de ser o país do mundo que máis rúas dedicou tanto a Rosalía como a súa obra. Sí. No, e Montevideo a capital galega do mundo. Cantares galegos, Rosalía Rosalía Castro. É a cidade máis galega fora de Galicia, Montevideo. Moito máis que Buenos Aires. Buenos Aires por la cantidade, Montevideo por la calidade. Claro, por suposto. Bueno, creo que xa falei moito. Foi un verdadeiro alegría terte aquí con nós. E eu emocionado como vos de cantaríades porque estas cosas me chegan a alma. Sí, no, porque son bonitas, ¿no? É beleza pura. Claro. E homenaxe a Rosalía, que xa é moito, ¿no? Xúntase todo aí. E agradezomos moito a convocatoria, por suposto. Amigos, foi o noso naquiño falando desta estupenda artista, poeta galega de todos os tempos, porque Rosalía non ten data. No, artista da poesía. Un artista de poesía. Claro que sí. Gracias, Monterrosa. Bueno, gracias a vos. Gracias. Bueno, seguimos con música. Esta noite foliada, esta noite será na noche nocturreira, compañeiriña leal, compañeiriña leal, compañeiriña leal. Esta noite foliada, para cantar veño eu coa pandeireta na man, a turuxa canta a min, que non se escoiten berrar, que non se escoiten berrar, que non se escoiten berrar. Coa pandeireta na man, la la la. Non hai fronteiras, cantas ti, cantarei eu, con xeitadas nosas nais, festexaremos a vida da xente que está a bailar, da xente que está a bailar, da xente que está a bailar, con xeitadas nosas nais. Esta conjugari, no hi ha frontera, veñen pra quedar, esas bravas boxas de fondo cantar, de fondo cantar, de fondo cantar, veñen pra quedar. Veñen pra quedar, veñen pra quedar, veñen pra quedar. Veñen pra quedar, veñen pra quedar, veñen pra quedar, pra quedar, pra quedar, veñen pra quedar, veñen non hai frontera. Bueno, amigos, seguimos contándolle cousas, verdad, Ana? Porque temos moito que dicirlles. Como se perde a lingua na mocidade galega de hoxe? O galego fálase cada vez menos na casa, aínda que en moitas comarcas mantén unha potencia significativa, pero as cifras de uso do galego por parte da infancia descenden aínda máis cando nenos e nenas entran na escola. Apenas o 17,7% da rapazada de 5 a 14 anos di falar máis en galego cos seus compañeiros cando hai 20 anos esta porcentaxe chegaba ao 40%.
Nas cidades a porcentaxe non chega ao 5%. Dende hai anos, diversos estudos veñen alertando do efecto desgaleguizador que está a provocar o sistema educativo, que cada vez se estaría a producir antes, iniciándose xa na educación infantil e amplificándose en primaria e secundaria. Vamoslle falar do Entroido en Manzaneda. Que é un dos entroidos máis vistosos da provincia de Ourense. Está declarado como Festa de Interese Turístico de Galicia e desenvólvese este ano do 31 de xaneiro ata o 4 de marzo. Os días 20 e 27 de febreiro celebraránse os xoves de compadres e os xoves de comadres e haberá interesantes rondas nas que o Fulión visita as aldeas. O día grande e remate do Fulión tradicional do Entroido de Manzaneda será o martes 4 de marzo. Comezará cun desfile de fulións pola vila e logo terá lugar o xantar popular tradicional. Como proclaman dende o Concello, nestas datas de Entroido, Manzaneda soa, vibra e baila ao ritmo do fulión. Bueno, en Galicia non vai haber nunca etapas aburridas no Gran Camiño. Hai 4 anos, o soño de que Galicia contase cunha proba ciclista de primeiro nivel na que participasen algúns dos mellores corredores do mundo semellaba moi lonxe. En febreiro de 2022 celebrouse a primeira edición de O Gran Camiño, así se chama, é unha carreira de ciclismo, chamase O Gran Camiño, e dende entón a carreira non fixo máis que crecer. A edición 2025 de O Gran Camiño comeza o 26 de febreiro en Portugal e inclúe como principal novidade unha quinta etapa que se suma ás 4 etapas galegas, esta etapa de Portugal, verdad? Nas últimas 3 edicións, o Gran Camiño espertou a admiración internacional polo coidado deseño dos seus percorridos, as innovacións técnicas introducidas nas retransmisións, por exemplo, o uso de drons, e pola fermosura das paisaxes amosadas. Bueno, hoxe está de cumpleanos a nosa Rosalía, pero como o celebran en Galicia? A Fundación Rosalía de Castro volve chamar a sociedade galega a celebrar o Día de Rosalía lendo a súa obra, comendo un caldo de gloria e participando na alborada para Rosalía. Os actos oficiais terán lugar en Santiago e Padrón, con música dos Carapaus e de Antía Muiño, e coincidirán coa gran manifestación convocada por Queremos Galego, que é tamén en Compostela. Este ano as celebracións se amplían cunha nova campaña chamada Rosalía é Mundial, que publicará durante as vindeiras semanas videos de xente da cultura de todo o mundo recitando a Rosalía. A campaña comezou co cantante Manu Chao, e seguiu coa escritora e xornalista española Rosa Montero. Ao longo de todo o país terán lugar centos de actos e iniciativas, entre as que destacan o agasallo dun marcapáxinas de Rosalía en todas as librarías do país. Justamente, mira, dentro desto de ler a Rosalía, mandounos unha foto Elida Abal coa súa sobrinha, unha nena preciosa que está lendo un libriño de Rosalía. E o que imos escoitar a continuación, que ten que ver con esta nova, é justamente o da escritora Rosa Montero, que falamos agora nesta nova, Rosa Montero recitando un poema de Rosalía que imos escoitar a continuación. Pois veña. Este poema se llama Dicen que no hablan las plantas, ni las fuentes, ni los pájaros. Dicen que no hablan las plantas, ni las fuentes, ni los pájaros, ni el onda con sus rumores, ni con su brillo los astros. Lo dicen, pero no es cierto, pues siempre cuando yo paso, de mí murmuran y exclaman: ahí va la loca soñando, con la eterna primavera de la vida y de los campos, y ya bien pronto tendrá los cabellos canos. Y ve, temblando, aterida, que cubre la escarcha el prado. Hay canas en mi cabeza, hay en los prados escarcha, mas yo prosigo soñando, pobre, incurable sonámbula, con la eterna primavera de mi vida que se apaga y la perenne frescura de los campos y las almas, aunque los unos se agostan y aunque las otras se abrasan. Astros y fuentes y flores, no murmuréis de mis sueños, sin ellos, ¿cómo admiraros, ni cómo vivir sin ellos?
bonito, non? Moi Precioso. bonito, É un moi dos bonito. poemas que a mí me encanta. Claro que de sí. Rosalía. Bueno, pero a vida sigue, vamos cas novas da colectividade. Sí, seguen abertas, xa falamos disto, pero recordamos que segue aberta a convocatoria das bolsas de excelencia para a mocidade exterior para cursar un máster en calquera das 3 universidades galegas. O prazo estará aberto ata o mes de abril, para quen teña xa un título de grau, porque a idea é que podan cursar un máster nas universidades galegas. Temos tamén unha convocatoria ao 8º concurso de microrelatos. .gal e a Real Academia Galega convocan o 8º concurso de microrelatos, historias de ata 200 palabras en 3 categorías, infantil, juvenil e adultos. O prazo será ata o 28 de febreiro para presentar os traballos. Poden obter máis información na páxina web relatos.gal. E bueno, recordar tamén que Xavier Díaz estará en Montevideo dando un recital na Sala Citarrosa o vindeiro 13 de marzo, de maneira que as entradas están en venda en Ticantel. Hai que encher a sala. Hai que encher a sala para ver a este artista excepcional que xa veu a Montevideo, xa tivemos oportunidade de escoitar o seu recital precioso. Toca a pandeireita dun xeito que é espectacular. Bueno, en canto ao patronato? Bueno, mañá luns 24 de febreiro ás 19 horas o patronato celebra o Día de Rosalía coa actividade Polos Camiños de Rosalía. Esta é unha actividade na que percorreremos os distintos lugares nos que viviu Rosalía ao longo da súa vida, partindo da casa na que naceu en Santiago, no antigo Camiño Novo, e ata rematar en Padrón. Así que é unha fermosa actividade que percorrerá todos os lugares nos que viviu Rosalía, que se chama entón Polos Camiños de Rosalía. Así que mañá ás 7 da tarde agardamos por todos no patronato para esta actividade de celebración de Rosalía. Bueno, con referencia a Xavier Díaz, Ana, vamos a decir que o Centro Galego vai levar unha romería e vai estar ali, Xavier Díaz. Sí, eu quero aclarar que foi un erro do Centro Gallego. Claro. Que no seu afiche puxo que era unha participación virtual desde Galicia. Entón, así foi dito na nosa audición. Agora, eles pídennos que aclaremos isto, porque, bueno, cometeron ese erro no afiche, pero que en realidade vai estar. E iso debese a que todas as institucións que queiran que nós lle pasemos a propaganda teñen que mandarnos un comunicado. Ven ao patronato, ven aquí a Sí, visión. envíalo por escrito, sí. Claro, porque así evitamos enoxarnos, ou sea, confundirnos. Non, enoxarnos non, pero dicir as cousas claras, verdad? Claro que sí. Bueno, vamos a coitar unha foliada,
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Bueno, pois no noso corruncho de hoxe, como non podía ser de outra forma, vamos a terminar a nosa audición falando desa Rosalía feminista, a outra parte da Rosalía poética, verdad? Porque Rosalía de Castro foi a primeira muller galega que escribiu sobre o feminismo, outra das facetas menos coñecidas da poeta. En 1858, con tan solo 20 anos de idade, Rosalía publicou Lieders, considerado o primeiro manifesto feminista escrito en Galicia e que constitúe un canto á liberdade. Parte do texto de Lieders expresa o seguinte: Solo cantos de independencia y libertad han balbucido mis labios, aunque alrededor hubiese sentido, desde la cuna ya, el ruido de las cadenas que debían aprisionarme para siempre, porque el patrimonio de la mujer son los grillos de la esclavitud. Yo, sin embargo, soy libre, libre como los pájaros, como las brisas, como los árabes en el desierto y el pirata en el mar. A denuncia da situación da muller inclúe a muller escritora. En Las literatas, carta a Eduarda, Rosalía amosa os perxuicios sociais que dificultan a tarefa das mulleres que queren ser escritoras. Ela di isto: Amiga mía, tú no sabes lo que es ser escritora. Serlo como Jorge Sand vale algo, pero de otro modo, qué continuo tormento. Por la calle te señalan constantemente, y no para bien, y en todas partes murmuran de ti. Si vas a la tertulia y hablas de algo que sabes, si te expresas, siquiera, en un lenguaje correcto, te llaman bachillera. Dicen que solo te escuchas a ti misma, que lo quieres saber todo. Si guardas una prudente reserva, qué fatua, qué orgullosa. Te desdeñas de hablar como no sea con literatos. Si te haces modesta y por no entrar en vanas disputas, dejas pasar las cuestiones con que te provocan, ¿en dónde está tu talento? Si te agrada la sociedad, pretendes lucirte, quieres que se hable de ti. Si vives apartada del trato de la gente, es que te haces la interesante. Las mujeres ponen en relieve hasta el más escondido de tus defectos, y los hombres no cesan de decirte siempre que pueden que una mujer de talento es una verdadera calamidad y que solo una tonta puede hacer la felicidad de un mortal varón. Bueno, que cousa, non? Volvendo ás súas verbas reivindicativas, e para rematar, quedámonos con este pensamento que está incluído no citado texto de Lieders e que di así: Yo soy libre, nada puede contener la marcha de mis pensamientos, y ellos son la lei que rige mis destinos. Que lles parece? E agora imos escoitar, falamos nas novas de distintos artistas que estaban recitando ou cantando a Rosalía. Pois agora o que imos escoitar é a Manu Chao, que tamén toca coa súa guitarra e canta algúns versiños de Rosalía. A ver. Pasan naquesta vida cousiñas tan extrañas, tan raros feitos vence neste mundo de trampa, tantos milagres bellos, tan novas ensinanzas.
revoltos allos E tan revoltos aios con nome de ensalada? con nome de ensalada Que non che digo nada, que non che digo nada. pero vaya. Pero vaya. ¡Apa, Rosalía! Bueno, sí, hoxe todos están lembrando a Rosalía. Mira que hoxe precisamente é 23. Claro, De maneira que hoxe sí é o día do nacemento de Rosalía. Pero bueno, mañá estaremos entón no patronato para recordala e para celebrar esta actividade que se chama Polos Camiños de Rosalía percorrendo os distintos lugares nos que viviu. A que hora vai ser, Ana? Ás 7 da tarde no Patronato da Cultura Galega Polos Camiños de Rosalía mañá luns. Non se olvide, mañá en lunes, no Patronato da Cultura Galega, 7 da tarde. Vamos a recordar de novo a Rosalía. Estaría ben que tamén vostedes ya mostren os seus fillos e netos algunha obriña de Rosalía, algún poema que poden encontralo no Patronato da Cultura Galega. Amigos, foi todo por hoxe. Volvemos o domingo ás 9 da mañá, como sempre, aquí en Sempre en Galicia. Que sexan moi felices. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.